O Concello de Pontevedra desvelou esta mañá un dos segredos mellor gardados para as festas da Peregrina. O nome da súa pregoeira será Conchi Pereiro, unha empresaria da cidade de Lérez que forma parte de AEMP e colabora coa asociación Vai polo Río. Dende o Concello destacaron a súa faceta participativa nas actividades da Boa Vila e loitadora. E se caracteriza precisamente por eso, por ser unha persoa crítica, pero sempre disposta a colaborar en positivo en todo o que se faga que ela entenda que é polo ben de Pontevedra. Para nós, desde logo, é un orgullo que aceptase ser a pregoeira das festas do 2017. Creo que a mellor definición é que é unha muller loitadora e participativa. De Melide de nacemento, pero pontevedresa de corazón, Conchi Pereiro está encantada e orgullosa de ser neste 2017 a pregoeira das festas da cidade, das festas da Peregrina. Como ben dixo Carmen, pouco podo decir de min máis que non dixera ela. Si, efectivamente estou en todo, son unha metiche, é dicir, non paro, gústame moito a cultura tradicional nosa, gústame pensar en Galicia, no noso pobo, na nosa cidade de Pontevedra, porque me encanta vivir en Pontevedra. Como ben dixen a eles, eu de nacemento non son de Pontevedra, pero levo máis anos da miña vida en Pontevedra, vivindo en Pontevedra, que nos outros lugares. O día 12 de agosto, ás 12 da mañá, Conchi Pereiro será encargada de dar o pistoletazo de saída ás festas da Peregrina dende o Pazo de Mugartegui. Di que de momento non comezou a preparar o seu discurso. Pese a isto, ten claro que a tranquilidade, seguridade e comodidade na que se vive en Pontevedra estará moi presente nas súas verbas.